Mundo Isca Kaun Prao, 63,5 kilos. Campeón do mundo que va a defender por cuarta ocasión o seu cinto de campeón. Ahí estamos falando desde Púxil, dos alrededores de París, de Vitry-sur-Seine, de Yannick Reyne, que defende o cinto de campeón o francés. Escoitábamos os signos tanto español como francés antes do comezo deste combate, polo que todo o mundo estaba moi expectante en Noia, neste pabellón Agustín Morís, tratando de gozar con esta pelexa a cinco asaltos. Aquí xa falamos de cinco asaltos, co cal imos ver a capacidade que tiña o aspirante diante dun gran campeón como Yannick Reyne. Pues sí, a verdade é que Unai Caro é un gran competidor, é campeón de Europa de Muay Thai, foi a Xapón a defender un título, a tratar de gañar o título mundial en Muay Thai. En esta ocasión trataría de combatir contra o, como dix ti, o que defende por cuarta vez o título Isca, o francés Yannick Reyne, un home moi experimentado, con moito nivel técnico, e a verdade é que, aínda que ten unha grande envergadura Unai comparado contra o francés, vamos ver a calidade que ten o campeón. Van poder ver a calidade, como di Moisés, do campeón. Por que campeón? Por algo. E imos ver por qué. Porque ten un repertorio de golpes exquisito. Porque ten unha agilidade coas pernas envexable. Sen dúbida, non se chega a defender o título ata en 4 oportunidades se non é un púxil de categoría. E aí é o que estamos ollando precisamente neste cuadrilátero de Noia. A pesar de que, nesta ocasión, ía no primeiro asalto a lona. O sorriso, ese sorriso que xa delataba que Yannick ia tomar a súa particular revancha. Sí, a verdade é que no primeiro asalto Unai saleu moi, moi centrado, dicindo que ele iba a polo título. E como ti dis ben, pois Yannick sorría, máis ben dicindo que eso, que non fora nada para el, que o combate vai a 5 asaltos, non a 1. Aclaramos que estes son combates a 5 asaltos, que é a diferencia cando estamos falando da pelexa por un título. Sí, cando é un combate profesional, Superfight, son 3 por 3 minutos, e cando é un título son 5 por 3 minutos. E aí estaban ese segundo asalto, no que xa imos ollar outra saída por parte do campeón, de Yannick Reyne, no que, sen dúbida, Yannick Reyne era, bueno, a primeira vez na que mandaba a Unai Caro cara a lona, e sen dúbida ia amosar a velocidade que ten de golpes, e como ia poñer o seu contrincante contra as cordas en máis dunha ocasión, sabedor de que é o campeón que ten pois moitísima calidade. Aí estaba con esa cantidade de golpes que estaba facendo, na que, sen dúbida, estaba demostrando o seu adversario que non ia ter nada sinxelo, e como leva contra as cordas de novo con esa patada, buscando unha e outra vez o seu adversario, que, bueno, despois do primeiro asalto podía ter boas sensacións, agora estaba con bastante máis medo do que lle podía acontecer. A verdade é que despois de ver o repertorio, como dicimos, que nos está dando o francés, cambia, está de zurdo, sube de ganchos para arriba, pasa perna, solpe con rodilla, dá paso atrás, cotea, está desconcentrando moito a Unai, que debería de dar un pouco máis a que o aspirante non está a facer. Ten que tratar de meterle moita máis presión ao francés se quere ganar o título. Como aspirante tiña que arriscar, a pesar de ese esbarón de Yannick, sen dúbida estábamos vendo a un campeón moi rápido de pernas, con moita agilidade, dando todo tipo de golpes, facendo un Superman, como dicías ti, non? Sí, pois sí mesmo, un salto con, como se fuese unha patada e mete unha man, chama Superman. É unha cousa que se demostra a técnica que pode ter o individuo. Este señor, pois a verdade é que fai toda clase de técnicas, ganchos, patadas, rodillas, saltos, o sea que dá gusto velo andar polo ring. Dá gusto velo, e o que non lle daba gusto velo era Unai Caro, non? Que estaba vendo como o campeón estaba sendo moi superior. Despois de 3 asaltos, e tiñan que pensar os seus preparadores como arranxar esta situación. Quedaban aínda 2 asaltos por diante, pero tiña que cambiar moito o que estábamos vendo para que pudera conseguir o cinto de campeón, porque sen dúbida, cando és aspirante e chegas ata aquí,
pois a sensación sobre o ring ten que ser outra. A verdade é que quedan dos asaltos, aí un hai que nos queremos que el chegara a ser o campeón, ten que apretar, ten que ir a por el, ten que facer o máximo posible. O único que fixo pois, foi demostrar que ten unha corpulencia, unha forza moi brutal, que mete unhas patas brutales, pero eso non é suficiente cando tens un campeón que mira como varía guardias, golpes, más, pernas, rodillas. Foi un placer ver a este campeón ganar. Yannick Reyne, que estaba aguantando ben o desestado a Unai Caro, sabedor de que tiña moitas opcións neste cuarto asalto, tal e como estaban sucedendo as cousas, de confirmar unha vez máis que ia ser de novo campeón do mundo, que ia manter ese título de campeón do mundo Isca Caun, o púxil francés, que continuaba con ese dominio e ademais amosando, a pesar das queixas por parte de Unai en canto as patadas que daba o púxil francés, pois un pouco tomaba tamén aí un respiro o púxil vasco despois deste final do cuarto asalto. Quedaba un quinto, pero era moi complicado que en un quinto asalto, salvo un cao, era a única forma para que pudiera chegar ao triunfo por parte do púxil vasco. Sí, a verdade é que ahora o que lle quedaba solamente Unai, mas o seu equipo sería tratar de ir a por todas, non importar si gano ou perde, pero si tratar de noquear, porque despois dos asaltos que vimos, estes 4 últimos asaltos, pensamos que o gañador foi o Yannick Reyne. Entonces Unai tendría que ir a por todas. Tería que ir a por todas, pero non é nada sinxelo ir a por todas cando tes todo un campeón diante, non? E a pesar de que sabía que tiña que arriscar, tamén o campeón sabía como defender esta situación. Buscaba o centro do ring, trataba de pois buscar ese contacto, eses agarróns para, bueno, facer que non houvese prácticamente pelexa, con moita intelixencia, disputando eses minutos finais e sabendo que así pois moi probablemente non tería ninguna complicación. Era moi complicado que chegara unha sorpresa, sorprender a un campeón non é nada sinxelo, senón máis ben todo o contrario. Sí, a verdade é que este último asalto xa se sentía dominador, gañador do combate. Como se pode ver, ponse a bailar, a pegarle rápido, a moverse, tiralo. Xa foi o que dicimos, foi un espectáculo velo pelear. Todo un espectáculo e aí estábamos chegando xa aos segundos finais nos que Unai sabía que tiña que dalo todo, que tiña que buscar esa victoria, pois por un cao era a única forma, porque os puntos non o tiña nada sinxelo, tiña que buscala ata o último segundo e era o que estaba esperando o público de Noia, poder festexar o título dun campeón español. Pero chegou o final da pelexa, chegou o final do combate e a pesar do brazo arriba de Unai, un pouco do agradecemento ao público noyés, ao público que asistiu ao pabellón Agustín Morís e a tamén os preparadores do campeón do mundo de Yannick Reyne, pois ese puño arriba, sen embargo, non era o que ia suceder. O alcalde, don Santiago Freiro, alcalde de Noia, que acudiu á velada a dar o cinto campeón mundial xunto con parte dos concelleiros do Concello de Noia, entregaba ese título de campeón a Yannick Reyne. Yannick Reyne, que defendeu por cuarta ocasión o título de campeón do mundo Isca Caun para os 63,5 kilos. E así foi esta terceira edición da Noia Fighters. Parabéns ao concello e aos patrocinadores por esta exitosa velada. E agardamos xa o próximo ano e que chegue a cuarta edición.